Imaginades vivir nunha sociedade na que as persoas casadas non se puidesen divorciar, na que as mulleres non puidesen abortar, na que as persoas do mesmo sexo tivesen prohibido o matrimonio? É a sociedade que quere o Partido Popular. O PP votou en todos os casos en contra de recoñecer estes dereitos. Pola contra, ao PP o que lle gusta é defender privilexios. Son o partido do que se joda na época dos recortes sociais. Do, si non eres del PP, jódete, propio do caciquismo máis lamentable. Ou do, vete al médico neste momento de pandemia. Cando non gobernan, radicalízanse aínda máis e practican o todo vale. Non dubidan en mentir, crispar ou facer o que sexa para atacar os gobernos existentes, aínda que iso cree división social e conflicto entre as persoas. Fixérono en 2009 da manda ultradereita, naquela infame campaña contra a lingua galega. Fixérano antes, dando ordes internas de boicotear desde os seus concellos a loita do goberno bipartito contra os incendios. É habitual a exhibición de usos que, de facer outras forzas, tacharían de antidemocráticos. E non teñen dúbidas en alentar e xustificar accións vergoñentas como a de hai poucos días en Pontevedra. Confrontación, crispación, mentiras... De que vos soa a estrategia? Sumadelle ao cóctel o control e a manipulación mediática e as malas prácticas en beneficio das empresas afins e das súas portas xiratorias. Galiza non precisa de crispación, malas artes ou debates importados de fora para converter a política galega nun lameiro. Galiza precisa responsabilidade e altura de miras, porque os retos que a pandemia e a crise nos obrigan a enfrontar como país son moi importantes e necesitan de unidade e capacidade para sumar en beneficio do conxunto da sociedade galega. É tempo de propostas, capacidade de diálogo e liderado, e tamén de facernos valer para avanzar. Fronte a un Feijóo que desatende os problemas da sociedade galega e se dedica ás cuestións internas do PP español, no BNG cremos que Galiza necesita abrir unha etapa diferente. Galiza precisa liderado, defensa absoluta dos seus intereses e a suma de esforzos, talentos e capacidades para sacar adiante a economía, a saúde e os dereitos dos galegos e galegas. Un cambio solvente galego en favor do desenvolvemento, os intereses e os dereitos da sociedade galega da man do BNG.